Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Que tal, como están? Benvidos unha semana máis ao Verán Verán, como sempre, dende o Concello de Sanxenxo. Saudamos os espectadores que nos están a ver a través de Canal Rías Baixas, pero tamén a todos aqueles que nos siguen a través de Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. No programa de hoxe imos recibir a unha das mulleres máis bravas do país, a actriz Isabel Risco, e tamén falaremos de tradición oral da man da narradora Vero Rilo e da música Sonsoles Penadique. Pero tamén neste Verán Verán falaremos de viño, que mira que nos gusta falar de viño aquí neste programa, e hoxe o que imos é aprender a catar viños. Para iso recibimos neste set que temos instalado, como sempre, nesta Rosa dos Ventos do Paseo Marítimo de Silgar, aquí en Sanxenxo, o sumiller Javier Padín. Que tal, como estás, Javier? Encantado, moi bien, muchas gracias por habernos invitado hoy. Bueno, ti levas moito tempo co mundo dos viños, eres todo un experto do mundo dos viños, non? Sí, bueno, la verdad que yo tuve mucha suerte, vengo de una familia donde todos nos dedicamos un poco al mundo de la sumillería, mi padre, mis hermanos, y bueno, pues desde pequeño realmente pues siempre he estado muy vinculado a este mundo y he aprendido a cogerle pasión, cariño y hacer de ello pues al final mi trabajo y mi vida prácticamente. Bueno, ximos facer o que dicía unha cata sinxela para que tamén os nosos espectadores poidan pois probar na casa, non? A saborear dun xeito, dun mellor xeito, por así dicilo, os caldos, non? La idea, sí, de una cata, siempre la cata es realmente sencilla, ¿no? A veces nos complicamos muchas veces porque creemos que es algo difícil, que requiere un conocimiento muy técnico, ¿no? Pero realmente la cata es experiencia, es primero, como siempre decimos, saber si me gusta o no me gusta el vino y luego aprender a decir por qué me gusta y por qué no me gusta, ¿no? Desgranarlo poco a poco para saber qué tiene dentro, por qué ha llegado a ser como es y por qué nos encanta cuando es así. Bueno, para comezar unha cata hai algúns requisitos que son imprescindibles, por exemplo, o tema da temperatura que ten que estar o viño, ¿no? Por ejemplo, la temperatura para la cata del vino también nos ayuda a disfrutarlo mucho más, entonces debemos escogerlo siempre la temperatura adecuada para sacar todo el potencial que tiene. Hoy, por ejemplo, tenemos varias formas de conservar la temperatura una vez tenemos las botellas fuera. Por un lado, la clásica fórmula, ¿no? Utilizando un poco de hielo, un poco de agua, incluso sal, nos ayuda a que el vino no solo mantenga el frío, sino que esté en una temperatura bastante baja durante mucho tiempo, ¿no? Y por otro lado, si ya tengo esa botella temperada, si ya tengo la botella perfecta en la temperatura de cata, tenemos las camisas de frío, como esta que tenemos aquí, exacto. Esto lo que hace es conservar la temperatura para, en vez de enfriarlo de sobremanera, mantenerla, que ya habíamos conseguido perfectamente, y obtener así una cata perfecta, ¿no? Donde la temperatura aguante durante todo el consumo del vino. Bueno, pois, se che parece, Javier, podo facer de coello de indias porque non teño moita idea disto de catar viños, así que se queres comezamos. Cal é a primeira proposta que imos facer? El primer vino que vamos a catar es Martín Kovacs, ¿no? Un poco el vino más emblemático, más reconocido en nuestra bodega y que ya ha viajado a varios países, ¿no? Fuera de nuestras fronteras. La idea, pues vamos a hacer una cata dividiéndolo un poco en las típicas fases, ¿no? Una primera fase visual, una segunda fase olfativa y una tercera fase gustativa. La idea es ver todo el potencial que tiene el vino durante esas fases de forma ordenada, ¿vale? Vale, pois imos comenzamos con ese clásico. Perfecto. Que ademais é un emblema non só de Martín Kovacs, senón que tamén de toda de Rías Baixas, ¿no? Lo consideramos ya un emblema, sí, de la denominación de origen Rías Baixas y muchas veces ya ha traspasado esa barrera y muchos cuando ven este vino piensan en Galicia automáticamente, en los paisajes que hay detrás. Y esa es la intención del vino, enseñarnos el paisaje, la elaboración y cómo llega a terminar en este formato ya de botella. Pois imos abrindo esa botella de Martín Kovacs.
E imos preparando tamén as copas, collo xa a miña xa preparado para... La cuestión es que coger la copa también es algo bastante importante. empecé a la hora de mal, catar. entonces, No, todavía no. Vamos a sacar para servirlo un poquito mejor, ¿vale? Bueno, ya tenéis aquí Ahí la está botella. Martin Kodak, sí. Siempre debemos sujetar de la mejor forma posible la copa. Si la cojo de esta manera, ya puedo calentar el vino y por lo tanto la cata no saldría adecuadamente. É unha ¿vale? cousa que fago sempre mal cando brindamos cos nosos No eres el convidados, único. que colla a copa así, como se fose un vaso de leite, Peor vamos. todavía, la gente me dice que al principio de la noche la cogemos muy bien, pero Sí. cuando va avanzando ya la Ya, vamos cogiendo sí, así sí, porque sí. pesa más. Tampoco Claro. vale, va a pesar lo mismo, ¿no? Entonces siempre debo cogerla así. Si la Con cojo estes así, dous dedos, entón. con 2 dedos, como si queréis cogerla Vale, así. Es soy decir, la cuestión es vale, que siempre vale. debo cogerla por la parte de la columna. Vale, perfecto. Si lo cojo por aquí, caliento el vino e incluso al olerlo me puedo llegar a oler la mano. Entonces Claro. es muy importante ya la sujeción de la copa, ¿no? Vale. Hacemos un servicio, en este caso vamos a servir un poquito para poder Sí. catar. Ahí está, grazas. Un placer. Vamos a volver a ponerlo por aquí. Estupendo. Bueno, la cata, como decimos, siempre la dividimos en 3 fases básicas. Sí. Una primera fase visual, lo primero que miramos es que el vino no tenga defectos, ni turbidez ni sedimentación. Ujú. Para poder ver eso, lo mejor es inclinar un poco la copa, Radiante. ¿vale? Desde aquí, si paso la mano por debajo y sobre una superficie blanca, a ser posible, Sí. veo que es un vino completamente transparente. No hay turbidez y tampoco hay sedimentación, no hay pozo. Así que hablamos de un vino claro y limpio. Viendo que no hay defectos, buscamos alguna virtud. Por ejemplo, mira, el brillo. A ver. Justo por debajo de la copa, solo por la parte que tiene vino, la copa sí, está sí. brillando muchísimo, ¿no? Esto ya resulta atractivo. La gente mira la copa incluso antes de mirarnos a nosotros. Llama la atención e invita a beber. Así que es un vino claro, limpio y brillante, sin defectos. Viendo que todo está correcto, buscamos información, en este caso con el color. Si miras un poquito aquí, así a contraluz, A ver. sobre la superficie blanca, Ainda vou mollar o móvil. no te preocupes, se ve, bueno, esto móvil, vamos a preocuparnos un poco. Podemos ver que los colores que se aprecian son un amarillo muy clarito, Sí. incluso amarillo verdoso hacia los laterales. Sí, Lo que me efectivamente. quiere decir es el vino con este color es su edad, su juventud en este caso. Hablamos de Martin Kodas del año, del 2019. Ajá, vale. Cuando los vinos son jóvenes empiezan teniendo este tipo de colores, más amarillo clarito. E Y tirando a verdoso logo. Exacto, y Ujú. cuando van cogiendo color con el paso de los años, va tornando en un color más amarillo intenso, Ujú, más vale. dorado, poco a poco anaranjado, ambarino y en la última etapa marrón, oxidado completamente. Con este color me indica esa juventud, ese 2019 en este caso. Ajá. Bien, viendo que está todo correcto, ya tengo información, sé que tengo un vino joven, vamos a olerlo a copa parada, sin llegar a moverlo todavía. Así, O sea, que meto o fuciño directamente directamente, sin miedo. Bueno, ¿qué es lo primero que te gustaría encontrar aquí dentro? ¿Qué buscaríamos en este caso? Mucha gente empieza a buscar aquí dentro una Macedonia, y eso sería un error. Sí, porque sempre se di, non? Que si Huele a albaricoque, que si non flores, sei que si que... huele- lo primero que tengo que hacer cuando cojo un vino es buscar el aroma de la uva. Si no huele a uva, malo, peligro, Claro. alarma. Vale, es un vale. vino, ¿no? Y sale de la uva. Por lo tanto, tengo que buscar la uva y el estado en el que está esa uva. En este caso, este vino huele un poco ácido. Me está indicando la juventud. Me está diciendo que es una uva joven, Sí. uva joven que todavía mantiene cierta acidez. Si lo mueves de esta manera, esto lo hacemos ver bastante fácil para no salpicar el de lado. Siempre lo podemos hacer desde aquí. Sí, pero ¿vale? notase que el ten práctica porque a mí non me vai Por eso tan, digo, tan para que no lanzado, nos sea tan complicado, lo hacemos desde aquí. Así no salpicamos al de lado y quedamos igual de bien. Sí. Y lo volvemos a oler. Notamos como el vino puede cambiar, ¿vale? Va Sí, cambiando. a mí se va xa non me volviendo- cheira tan forte como antes. Ya no huele tanto a uva. Non. Ahora es cuando podemos decir un poco lo que nos apetezca un poquito más, ¿no? Aquí jugamos con los aromas secundarios, frutos Sí. de la fermentación. El vino se vuelve un poco más intenso y más atractivo. Podemos interpretar algo, por ejemplo, de fruta, en este caso más hacia la fruta ácida como la manzana verde en este caso. Ujú. Es por la acidez málica, que da ese tipo de matices, más de manzana verde. Algún matiz de fruta cítrica. No es que huela literalmente como una lima o un limón, sino que esos pequeños No. matices ácidos que hay dentro son con los que voy a jugar para decir, vale, me recuerda a fruta ácida. Ergo, Ujú. recuerdos de fruta cítrica, recuerdos de manzana verde, algún recuerdo floral también puede haber aquí dentro, como jazmín o azahar. Personalmente tampoco me gusta mucho decir flores porque muchas veces nuestra nariz no os recuerda el olor de la Claro, flor. sí, azar agora mesmo Por non, ejemplo, non callo. claro, antes de buscar aquí un jazmín, un azahar, tengo Claro. que preguntarme, ¿cuándo fue la última vez que Claro leí un que jazmín? sí, ¿no? sí. Si no está dentro de mi memoria olfativa, lógicamente no lo voy a encontrar. Aquellos, sin embargo, que tienen esas plantas más cerca, muchas veces esos olores sí los pueden localizar aquí dentro, les recuerda mucho a ese tipo de flor, ¿vale? Entonces tenemos fruta cítrica, tenemos esa manzana verde, tenemos las flores blancas. Vamos a probarlo entonces, Venga. ¿vale? Ya tenemos un olor frutal y floral, vamos a ver en qué partes de la boca realmente lo saboreamos, dónde lo podemos notar. A ver. La idea en este caso es meter un poquito de vino e intentar que pase por toda la boca de forma independiente. Sí. Es decir, no cerrar toda la boca, apretar los dientes y pegar la lengua contra el paladar, sino que pase primero por la lengua, luego por las encías, luego por el paladar y ver dónde llama la atención. Donde más va a llamar la atención es en los laterales de la lengua. Hay una sensación un poco de picor, un poco punzante, que se llama acidez, ¿vale? En sumillería vamos a evitar palabras malsonantes.
Se digo que un vino es ácido, a la mayoría les puede generar rechazo. Sí, y yo se no parece quiero que eso. non é un sabor que guste, non? Que nos puede generar hacer daño, y todo lo contrario. Esta sensación nos resulta agradable. Así que en vez de acidez, ojo al dato, lo vamos a llamar frescura. Que sona, bueno, Eso moito cambia mellor, completamente claro. la película. La frescura, esa sensación de acidez me aporta una sensación más refrescante por parte del vino. Como la limonada. La limonada es refrescante por la acidez, y en este caso el vino lo mismo. Para que una sensación que realmente me resulta agradable no me genere rechazo, en vez de acidez, llamaremos simple frescura esa sensación, ¿vale? Me aporta esa sensación más refrescante y empezamos a generar un montón de saliva dentro de la boca. Sí. Esta sobresalivación lo que me ayuda también es a abrir el apetito. Por eso muchas veces estos vinos los escogemos para días de calor o para antes de empezar a comer, a la 1 del mediodía, en el claro, aperitivo, acompañan perfectamente esos momentos, ¿no? Por último, también notarás ahora que la boca se nos empieza a quedar la superficie de la lengua un poco seca. Sí, así Tenemos como la boca que rasca empapada un en saliva, pouquiño, ¿no? sí, está Sí. rasposa, está áspera, ¿no? Sí, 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 Tengo sí. la boca empapada en saliva, pero la lengua curiosamente seca y también un poco más hinchada, a lo mejor que antes de empezar a tomar el vino. Esto es salinidad, es la parte yodada del vino. Encontramos el más representado dentro del Claro, de la unha particularidade tamén deste tipo de viños de desa la zona. do Salnés, Ahí ¿no? lo que vemos es el paisaje. Acabamos de interpretar, por decirlo así, la acidez de la uva albariño con nuestra nariz, esa manzana verde, esos cítricos, esos málicos, y luego la salinidad, la parte yodada donde está el mar, donde se ven las bateas. Literalmente la imagen del Valle del Salnés, mar y viñedos, Sí, es lo sí, que tal terminamos cual. viendo, Sí, sí, emparrados, sí, sí. alfombras de hojas verdes y justo delante las bateas flotando, ¿no? Intentamos trasladar un paisaje dentro de una copa. Esto es lo más bonito que nos puede pasar con Pois el sí, vino. dende ¿no? logo, e con esas cores verdes Cuando que tenemos dicías ti ao todo comezo eso, que... acompaña la visual Sí, sí, del vino, casi me está invitando el reflejo, incluso el brillo, a ver automáticamente el paisaje que te ofrece el Valle del Salnés. Mar, mar del océano, ¿no? La ría, y por delante justo un mar verde de emparrados del viñedo. Bueno, pois xa... Primer vino, ya veis, es bastante Sí, sencillo, ¿no? Al sinxelo, final- e a verdade é que, o que te decía, o que non teño moita idea, agora xa lle vexo estes tons verdes, o da sensación na boca que decías ti, Acidez, que é fijarse así. un poco Sí, dónde sí, está sí, todo. Ahí es al final donde está el kit de la cuestión, aprender a desgranar parte por parte el vino y ver qué es lo que me está aportando, por qué me gusta tanto. Claro. Me gusta por este tipo de sensaciones, ¿no? Que es lo que nos parece más agradable. Vale, pois pasamos al segundo vino. deixamos esta copa e collemos a Perfecto. seguinte, con cal imos agora? Vamos a pasar Javier? ahora a Martin Kodax Lías, ¿vale? Vale. Martin Kodax Lías, bueno, no sé si alguna vez habías oído hablar de un vino de Lías o un vino sobre Lías, que se llame de No, esta é que manera. a verdade é que non sei nin o que é. Son crianzas del vino blanco. Aquí en Galicia cada vez es más fácil ver vinos de una cierta categoría que se llaman así, vinos de Lías o vinos sobre Lías. Siempre que lo veamos, para saber un poco qué hace alusión, la palabra Lías hace alusión a las levaduras. Son levaduras que han terminado de fermentar. Lo que vamos a hacer es seleccionar esas lías, esas levaduras, las mejores de ellas, las más finas, Sí. e incorporarlas de nuevo durante un proceso de maduración del vino. En este caso las sometemos a un removido constante que se conoce como batonnage, para que poco a poco esa levadura se vaya rompiendo y con un proceso de autólisis le aporte al vino nuevas texturas, nuevos aromas y nuevos sabores, ¿vale? Que es lo que vamos a buscar un poquito más ahora. Vale, é dicir, que é un viño con maior Con una complexidade, crianza, ¿no? con más complejidad, desde luego, que le ha aportado esa levadura, y por otro lado también un poco más de edad. La crianza de las lías ya me implica que vamos a tener un vino con un poquito más de edad que antes. ¿vale? Vale, Vamos a ver si también todo eso lo vemos ya directamente en la copa. a ver, gracias. Un placer. Bueno, vamos a apoyar por aquí. Bien, Vale. primero la fase visual, como siempre miramos que no haya defectos, volvemos a mirar así, vemos que es un vino transparente totalmente, ¿no? Vemos perfectamente nuestra mano. Máis Ahora vamos- brillante que o anterior ou parece a min? A mí me resulta siempre más brillante, pero en este caso con que tenga brillo ya me parece algo espectacular, ya me llama la atención, que es lo que Sí, yo busco, sí, ¿no? sí. Hablo de un vino claro, limpio y brillante de nuevo. Y el color en este caso, ya podemos ver que ha ganado un poquito ver. más de tonalidad. Sin llegar todavía Sí. a dorados, ya hay un amarillo un poco Si más se cadran intenso. na casa os espectadores non Desde ahí perciben a lo este mejor no se ve matiz, tanto, pero no. pero Si lo tenéis en casa, efectivamente, sí que lo que podéis hacer es esa este comparativa. parece como máis transparente, Mira, ¿no? si lo inclinas Sí, sí. así, por ejemplo, vas a ver que en este vino hay más amarillo. Ya se ve que incluso Sí, la máis superficie amarelo, blanca sí, ya sí, no sí. es tan verdoso, sino que ha ganado más tono, ¿no? Veríamos un amarillo limón. Ahí ya nos está diciendo que tenemos más edad, no es un vino tan joven como Martin Kovacs. Ya hablamos del 2017 en este caso, 2 años encima. Con este color además me está diciendo que el envejecimiento ha sido bueno. Han pasado 2 años y la oxidación ha sido mínima. Por lo tanto, envejecido bien y todavía, si lo guardo bien, puede seguir envejeciendo en casa. Puedo darle mi propia crianza a este vino. Vale. Ya tengo información, sé que tengo un vino con más edad y con el trabajo de las lías, desde las levaduras. Vamos a leerlo de nuevo a copa parada, a ver cómo Venga. huele. Huele diferente al anterior, ¿verdad? É menos ácido, ¿no? Es menos ácido, lo primero, muy bien, ya me llama mucho la atención. Bueno, esto me he convertido Aparte estás barriendo, te necesito que vengas un día a la Sí, sí, bodega sí, ya con más falaremos grupos y después. vamos a ver cómo queda esto. Lo primero que notamos es que hay un poquito más de dulzor y menos acidez. Sigue oliendo a uva, ¿vale? Es la misma uva, pero huele diferente. ¿Por qué? Sí, sí. Por la madurez. Ahora huele a uva madura. Antes olía a uva joven, a uva ácida, la juventud del vino salía ahí. Y en este caso huele a la misma uva, pero ahora más cercano al mosto, más cercano a la uva moscatel, es decir, ha desarrollado los aromas de la uva dulce, de la uva ya madura.
Siempre digo lo mismo, a veces desaprendemos más del mundo del vino por lo que nos han contado que por lo que sabemos. Si sabemos que el vino está hecho de uva, busco la uva. Si sé que tengo la uva con más edad, busco ya directamente ese olor más maduro, ¿vale? También hay un último aroma aquí muy difícil de encontrar, y es que huele un poco como a panadería, a masa de pan, huele a bollería, a levadura, por el trabajo de las lías. Ese olor ese xa me costa, es un olor muy difícil de encontrar, eso se trabaja con la práctica. Yo, por ejemplo, cuando hago esta cata en la bodega, hasta ahora pues 5 personas lo han localizado adecuadamente. Mira que fixen pan no confinamento. Pero mira, non... 2 panaderas lo localizaron, 2 bodegueros y una celíaca. ¿Vale? Anda, Entonces es curioso. mira a ti. La memoria olfativa, yo puedo haber hecho más en pan en casa, como tú dices, ahora en el confinamiento, por estadística lo hemos tenido que hacer, ¿no? Pero si aquí es no me noto, ¿eh? Si no es un olor, de todas maneras, al que estoy acostumbrado desde hace mucho tiempo a olerlo, mi nariz rápidamente no lo va a localizar. Eso, a lo poco que vayas practicando, poco a poco va a ser más fácil de localizar, ¿vale? Ese aroma de panadería. Vamos a moverlo de nuevo, a ver si cambia. A ver. Y lo volvemos a oler. De Ahora nuevo se máis vuelve forte, mucho más intenso este vino, ¿no? Parecía que estaba más tímido antes y ahora se expresa mucho mejor. Ya no huele tanto a ese mosto, a esa uva parada, sino que huele más a frutas. En este caso ya no iríamos a frutas ácidas, iríamos a una fruta más tropical, fruta de verano, fruta de hueso. Recuerdos de melocotón, albaricoque, níspero, hay quien es capaz de encontrar un poco de mango, hay quien es capaz de encontrar un poco de piña. Cada uno juega con su memoria olfativa. Claro. En este caso lo que buscamos es no que todos olamos la misma fruta, sino frutas similares. Algunos encuentran melón, otros encuentran ese albaricoque, el níspero, paraguayo... ¿Perdón? Que xa estou collendo mala copa. Ya te he creado trauma, ya veo que a partir de ahora siempre la vas a coger bien, sí. ¿vale? Perfecto, entonces. Fruta tropical, fruta de hueso o fruta de verano es lo que encontramos aquí. Frente a los cítricos que encontramos en un vino más joven, aquí encontramos la calidez de una fruta más madura, ¿vale? Vale. Vamos a probarlo en la boca a ver dónde lo saboreamos, dónde notamos más este vino. A ver. Igual. Vamos a hacer un pequeño ejercicio. Separa la lengua del paladar y aspira un poco de aire por la boca. Aquí el sabor ya no se va a la lengua, se va a la parte de arriba, se va al paladar, lo saboreo en otra parte completamente de mi boca y también en otro momento. Y es que este vino, cuando entra en la boca, puede tener un poco de acidez, un poco de dulzor, pero no es especialmente llamativo. Y cuando digo, pues nada, va para adentro y me lo trago, es cuando de repente ese melocotón que olíamos sí que explota en la boca con intensidad. Esto es lo que se llama retrogusto, un vino que sabe casi más cuando me lo trago que cuando entra en boca. Lo contrario que nos pasaba con Martín Codas. Martín Codas al principio era ácido, ¿no? Era eléctrico, era explosivo, era fresco, y aquí lo contrario, tengo un vino más que cuando entra no llama mucho la atención y cuando digo, bueno, pues me lo trago, ahí es cuando realmente noto la intensidad, ¿no? Y aquí pode ser que queda a boca máis seca. Puedo tener un punto yodado elevado también. Sigue estando la cercanía de esos viñedos, ese paisaje del Valle del Salnés siempre va a estar dentro de estos vinos, siempre y cuando haya una buena elaboración, ¿no? Un buen trabajo detrás. Y además notarás que este vino también es un poco más denso que el vino anterior. Sí. Tiene más textura, Sí. más cuerpo, más volumen. Hay que fijarse siempre en esta textura para no cometer errores de maridaje. Muchas veces podemos pensar que es un albariño, ¿no? Y decir, es un Rías Baixas albariño. Un pescado blanco le va bien. Seguro que un pescado blanco le va genial a este vino, pero con toda esta grasa que tiene él, ya me está diciendo que corre el riesgo de que se lo termine comiendo antes que yo. Me pide algo con más intensidad, un pescado azul, o a lo mejor más tirando hacia un risotto, más un salteado de setas, ¿vale? O incluso, por ejemplo, pues un bacalao al pil-pil iría fantásticamente bien este vino con toda esta grasa y este volumen, ¿no? Que acompaña todo eso. Moi ben. Perfecto. Pois Dos vinos diferentes, coa terceira das propostas. dos momentos diferentes, vamos con el tercero. Veña. ¿Vale? Tercero se llama Marieta, ¿vale? Marieta ya hablamos de otro tipo de vino completamente diferente. Hablamos del primer, bueno, de un semiseco, ¿vale? Semiseco implica que tiene un poquito más de azúcar dentro del vino. Para elaborar este vino lo que hacemos es parar la fermentación con frío, ¿vale? Para evitar que la levadura se coma todo el azúcar residual y quede un poquito más, ¿vale? Dando una sensación un poquito más abocada, más dulce, más golosa en boca. Bueno, desde el principio, como siempre, fase visual, fase ¿no? visual. Hablamos de un vino también claro y limpio. Puedes ver que tiene un poquito de burbuja este vino, a lo mejor. Sí. Este vino tiene un poco de carbónico residual. Al haber parado esa fermentación puede quedar un poco de carbónico, de gas, ¿vale? Muy sutil, muy suave, que también va a ser un poco perceptible en la lengua. Vamos a notar una pequeña aguja, pero nada llamativo. No estamos hablando tampoco de un espumoso, ¿no? Va a ser especialmente intenso en ese sentido. Bueno, brillo también de nuevo, ¿no? Llama la atención. La gente cuando pasa por la calle mira la copa instintivamente antes que mirarnos a nosotros casi. Claro, limpio, brillante, de nuevo un amarillo clarito, amarillo pajizo, lo mismo que con Martin Kodax. Co primeiro, sí. Es porque hablamos de nuevo de un vino joven, hablamos del 2019. La edad siempre nos la puede decir un poquito el color, ¿vale? También la elaboración, pero en este caso esa juventud a través de ese color tan clarito. Bien, vamos a leerlo, a ver qué tal. Xa me recorda máis o primeiro. Este ya mantiene cierta acidez, pero también tiene un punto dulce elevado aquí dentro, y es por el azúcar, que también se mantiene marcado. De todas maneras, vamos a moverlo a ver si cambia. Parece que está un poquito más apagado, ¿no? A ver si al moverlo se vuelve más intenso.
Bueno, de nuevo el vino se vuelve un poquito más exuberante. Aquí vuelve a salir más la fruta, de nuevo más de verano, más de hueso, aunque puede mantener algún cítrico. Ya nos iríamos a cítricos más amables como el pomelo, más que a la lima o al limón como el primero. Un cítrico de tipo mandarina, tipo pomelo, naranja sanguina, puede aparecer un poquito más por aquí. En cuanto a la fruta, aparte de esa fruta de hueso como algo de albaricoque o paraguayo, puede salir alguna fruta blanca como pera, ¿vale? También nos puede recordar mucho a la pera o incluso a la manzana roja, ¿vale? Acidez málica, al fin y al cabo. Un vino que ya me está invitando a beber con un trago menos ácido y más dulce que en el primer vino. Vamos a probarlo entonces. ¿Dónde lo notamos? A ver. ¿Máis caros lados? En los lados vas a notar también un poquito de la acidez de nuevo, sí que vuelve a noté salir ahí, ¿no? esa sensación refrescante, lo cual hace que el vino no sea excesivamente pesado, sino ligero. Me deja disfrutarlo sin tener que romperme mucho la cabeza con él. Y luego la entrada de este vino, al contrario que los anteriores, sabe mucho en cuanto toca la lengua, y es que en la punta de la lengua tengo el dulzor. Este vino, esa cantidad de azúcar, la noto mucho en la entrada en boca antes de pasarlo para atrás, ¿vale? Donde esa sensación más abocada, esa golosidad de la fruta madura, de esa pera, de esa manzana roja, sale mucho más en la boca por ese azúcar, ¿vale? Es decir, nos enseña la elaboración, ese método de parar la fermentación, dejar un poquito más de azúcar y obtener un vino semiseco. También tiene ese pequeño carbónico ahí, muy suave, que también le da un punto chispeante y alegra al vino, ¿no? Pudiendo disfrutar este vino en momentos muy distendidos que otros vinos nos obligan a rompernos demasiado la cabeza con ellos, ¿no? Este para mí es un vino para disfrutar en todo momento, con amigos sobre todo a ser posible. La compañía tamén é vital para ello. Pois moi ben, Javier, a verdade é que aprendimos moito, é máis fácil, máis doado do que parece. Yo opino lo convidamos mismo. os espectadores, polo tanto, supuesto, a que proben na casa e a que realizar experimenten, estas non? catas. Con estes consellos que nos eches ti, pois que experimenten tamén a probar pois estas cousiñas básicas que dende logo van desfrutar moito máis do viño. Foi un auténtico placer, Javier, Muchísimas gracias, el placer ha sido mío. compartir este momento contigo. Nos agora continuamos con máis cousas, seguimos coa nosa primeira actuación musical desta semana. Hoxe visítanos unha muller que ten unha voz maravillosa, chamase Erea Castro, e na queda aquí das Rías Baixas, a súa carreira non se entende sen Portugal. Xa verán que cousa máis bonita nos ten preparada. Da fossa ribeira por Miragaia, linhas da ponte chorosas, como andorinhas da mini saia, as catreias voam graciosas. Sobe Santo Antônio, Santa Catarina, Rua Formosa e da alegria. À volta dos tristes, alegra-se agora do bom fim, as fontainhas sem demora. Por tu cidade, bela mulher, só ama quem ela quer. Louva
frigidamente que grita de paixão é São João que grita de paixão é São João. Qué bonito, Erea. Que tal? Como estás? Benvida, Ben, ben. benvida ao Verán Verán. Moitas grazas polo acollimento e por poder estar hoxe aquí. Claro. Benvida ao Verán Verán. Bueno, como está indo este verán para ti, para Erea? Pois, bueno, eu penso que dentro do malo non nos podemos queixar, non? Que estamos todos con saúde, está empezando a haber traballo, pero, bueno, dentro da situación que estamos vivindo, ben, non me podo queixar, estamos co proxecto e vamos pouquiño a pouco. Ben, bueno, e onde ven esta paixón de Erea polo mundo luso, pola súa cultura, tamén pola súa música, como acabamos tamén de ver? Bueno, é que eu son originaria de Salvaterra de Miño, E na Raya mesmo, xa, claro. Son raiana, claro, entón convivimos moito co outro lado do río que é Portugal, non? Entonces, bueno, sempre hai esa convivencia entre un lado e o outro do río, e, bueno, a miña paixón por Portugal ven de aí, de que estamos constantemente nun lado e no outro. E iso tamén se ve na túa música, non? Con Sí. mestura daqui, deste lado da raya, e tamén da do outro lado da Sí. raya, non? Facemos un pouco unha fusión, non? Entre o que é o folclore galego, cos ritmos latinos, e intentamos meterlle, bueno, pois un pouco o que é a miña aportación, non? O teu toque persoal, Exactamente. Bueno, e como é iso que unha muller da raya, das Rías Baixas, a fin de Sí, contas, sí, sí. acabe cantándolle, como acabamos de ver, a cidade do Porto? Pois foi unha cousa moi bonita e moi curiosa que xurdiu. O compositor desta letra é Arnaldo Trindade, que foi o promotor da discográfica Orfeu, que foi a discográfica encargada de producir toda a discografía pois, de Zeca Afonso, de Adriano, dos grandes cantautores da Revolución Portuguesa, non? Entre grandes poetas tamén como Miguel Torga. E outro dos xa producidos hai 50 anos que é Beto Sousa Pinto, que é o compositor da música. E entonces dixeron, bueno, xa que nos estamos mezclando aquí todos para facer algo distinto, por que non lle pons tu voz a esta canción? E xurdiu así. Claro, e unha canción que ten ademais un videoclip fermosísico, Sí. con moitísimas reproduccións, Sí. e actuacións ata na tele de Portugal, non? Tuvemos a gran sorte de dedicar, porque esta canción que naceu como un himno á cidade do Porto, poidémola tocar no propio día de San João, que é o patrón da cidade do Porto. Que non foi o que tiña que Non ser, foi claro. o que se acostuma a ser todos os Claro, anos, non? claro. Pero sí, foi moi bonito e foi moi especial. Bueno, ti hoxe, ademais de presentarnos esta canción, esta fermosa canción, Sí. ves presentarnos outro tema, e outro tema que xa nace con éxito, outro tema que vas presentar tamén en Portugal dentro de moi pouquiño, ademais. Espero que teña boa acollida. Sí, vamos a presentalo o día 10 de setembro, se todo corre ben, no Altiz Arena de Lisboa, que é un dos espectáculos, bueno, unha das salas de espectáculos máis grandes de Europa, xa con moitas ganas. Xa levamos moitos anos traballando e a verdade é que xa hai ganas de empezar a sacar ese traballo á luz. Vale, pero esa actuación non é unha actuación calquera porque é no marco dun evento moi importante en Portugal Sí. e o que van a asistir personalidades de todo alto, non? Por todo alto. Sí, bueno, este é un concerto que fai todos os anos a Asociación Novo Futuro, que é unha asociación que se encarga de angariar fondos para que os rapaces que proceden de familias desestructuradas ou en risco de exclusión social pois poidan ter unha oportunidade ou poidan ter unha casa na que crecer, bueno, pois con todas as atencións que precisan os rapaces. E vas a interpretar a túa nova canción, pero ademais vas ter unha actuación moi especial con José Cid, non? Sí, este ano é José Cid a cabeza do cartel. Bueno, para min é un honor porque é un músico con unha trayectoria brutal en Portugal, non? Digamos que como o Elton John portugués, non? Foi premio Grammy no ano 2019, foi un convite que eu non esperaba e que, bueno, pois que recibín con toda a ilusión do mundo, sí. O que dicíamos, personalidades por todo alto, entre eles o presidente da República de Portugal, ni máis Sí. ni menos. Esperemos que poida asistir, que a xenda del non llo impida, pero en principio sí, contase coa asistencia del. Cando mo dixeron que dei así un pouquiño... Non, É como moita responsabilidade, Claro, non? que ten unha preparación, non? Uns Ademais, nervos, non? fíxate que é unha persona que a min me desperta moitísima admiración. Me parece Sí. que é o, non sei, como un dos exemplos de políticos que eu admiro.
Bueno, pois aí estará Erea cantando diante do presidente da República de Portugal. Tamén estará dentro duns intres aquí no Verán Verán de volta presentándonos ese tema que está a piques de estrear e de vela luz. Nos agora deixamos que Erea descanse un chisco, seguimos con outros asuntos e seguimos buscando máis propostas de lecer por aquí polas Rías Baixas. Unha desas iniciativas que poden vostedes tomar moi boa nota é, por exemplo, mergullarse na Ría da Arousa. E digo literalmente mergullarse porque marchamos de submarinismo con noso compañero Juanma. Portosur empezou sendo un centro de buceo e, bueno, ahora realizamos todas as actividades que podemos relacionadas co mar e que podemos realizar na embarcación. A que máis se demanda é o bautismo de buceo. O bautismo de buceo, digamos que é unha experiencia para xente que quere probar o buceo como equipo autónomo por primeira vez na vida e pois facelo dunha forma segura e acompañada dun instructor. Temos 3 zonas, temos aquí dentro da ría, que normalmente vimos aquí a praia de Caneliñas porque está moi resguardada do vento de norte, que é o que soe soplar no verán, e aparte, bueno, é unha zona moi tranquiliña e protexida. Despois temos tamén a posibilidade de facer actividade nas Illas Sons ou nas Illas Cíes tamén, que son actividades tamén moi demandadas. É moi cambiante, entón eu que lle digo a todo o mundo, eu non me podo mollar a decirvos o que ides a ver ou o que non. Sí que, bueno, hai desde sargos, podes ver rayas, pulpos, algunha pinta roxa tamén temos visto, hai lubinas, aí solese ver bastante cousas. Todos os produtos que se utilizan durante o día, unha vez chegan ao centro, pasan por ese proceso de desinfección para que o día seguinte estén en perfecto estado e que a xente o pode utilizar dunha forma segura. Se les enseña un poquito también cómo funciona el equipo, lo que van a usar, cómo se respira por el regulador, un poco con la máscara, cómo funciona, también un poquito a nadar usando las aletas y luego el resto ya es disfrutar y pasarlo bien. La verdad es que me ha gustado mucho, había mucha vida y la verdad muy chula, la verdad. Yo lo que he visto era bastantes mejillones, muchísimos erizos de mar y bastantes peces también. Yo creo que es algo que todo el mundo tendría que hacer, porque no te esperas lo que hay hasta que bajas ahí realmente y ves todo el panorama de los peces y todo, y es muy tranquilizante, aunque parezca que no. Temos desde paddle surf hasta snorkel, temos tamén o avistamiento de cetáceos, que é algo que é bastante demandado aquí dentro das rías. O que máis se demanda despois do bautismo de buceo é o snorkel nas Illas Cíes, porque é unha actividade que ten un abanico moi amplio a hora de idades, con que sepas nadar xa podes facer actividade, nos poñemos toda a equipación necesaria a maiores do transporte. Pois o único que ten que facer é poñerse en contacto con nós a través da páxina web de www.portosur.es ou senón no centro de buceo que temos aquí en Portonovo, en frente da praia, e contactar pois comigo ou con calquera persoa que este no centro nese momento. Daremoslle toda a información necesaria, sen ningún problema, sen ningún compromiso, e intentaremos xestionalo da forma que lle sea máis cómodo realizar actividades. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo.
Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Aquí estamos de novo no Verán, se hai un anaco, asistíamos a unha cata de viños, agora o que toca é probar aceites. Aquí en Sanxenxo, durante esta semana, organizaron unha cata na que puidemos descubrir distintos tipos de aceites, con distintos sabores e tamén con múltiples propiedades. Dende logo, un auténtico segredo para converter os nosos xantares en auténticos manxares. Se contactaron con nos a Escola de Hostelería de aquí de Sanxenxo para levar a cabo unha cata así un pouco divulgativa do aceite de oliva. Falamos un pouco de todo o proceso de extracción do aceite da oliva, falamos de unha pequena reseña histórica incluso do cultivo da oliveira e despois fixemos unha cata hedonista de dous aceites. Bueno, pues se cata, como visteis, en vasos azules, ¿no? En copas azules, para que non se vexa o color do aceite. Que hai unha fase olfativa na que hai que ter moi claro que tipo de frutado e que intensidade de frutado, ¿no? Que o cheiro do aceite, a que cheira e que intensidade ten. Despois, na boca, evaluar os parámetros amargo e picante, que son parámetros, aínda que parezca que son negativos, son parámetros positivos nun aceite, porque falan da cantidad de polifenoles, ¿no? De sustancias anticancerígenas que ten o aceite. Bueno, pues que os profesionales da hostelería pues teñan un pouco máis de coñecemento sobre o aceite de oliva, ¿no? Que é algo que todavía estamos a traballar moito aquí, tanto en Galicia como en España, ¿no? É algo que, aínda que somos os principais produtores do mundo, temos todavía a pie de calle bastante descoñecemento do produto. Estas actividades, bueno, pues van encaminadas a dar un pouco máis de información aos profesionais en primer lugar e despois a xente en xeral. Velo de outra maneira, dos matices, o sabor que che dá o aceite, o que che vale máis para freír, outro máis para cociñar, para en plan ensaladas. A verdade é que están riquísimos os dous, sorprendeume porque nunca me había fijado en que podías captar esos matices de picor e de amargor, e esas sutilezas, aromas así como de limón ou de tomatera ou de plátano machacado, sorprendente. Os beneficios están na calidade de orixe que teña o propio aceite, pero polo xeral todos os aceites, todos os tipos de aceites de oliva ten moitísimos máis beneficios saudables que calquera outra grasa ou aceite vegetal. Non é un erro, pero sí que é algo curioso que a xente gustalle un aceite ou outro en función da acidez. A acidez é un parámetro que non ten correlación co sabor. É simplemente un parámetro físico-químico que indica pues, a oxidación que ten o aceite dese lote, ¿no? Pero non ten relación, non ten relación co sabor, a acidez non ten relación co sabor. Consumir aceite de oliva en todas as súas modalidades e saber un pouco para utilizar a cada cual no seu sitio, ¿no? A comprar o aceite o sea, ter como unha especie, non comprar só un aceite para todo, sino comprar pues, un aceite de oliva virxe extra para os crudos, pues, ensaladas, comprar un aceite de orujo de oliva para freír, un 0,4, 1 grado para os guisos, ese tipo de cousas. Pois seguimos no Verán aquí en Canal Rías Baixas, tamén en Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. A nosa seguinte convidada, cun fouciño e un bandilón, convértese en toda unha superheroína. Isabel Risco, que tal? Como estás? Benvido ao Verán. Moi boa tarde, Dani, a todas e a todos. Bueno, é un placer estar hoxe aquí, neste marco incomparable. Como vai aquí detrás. ese Verán, Isabel? Pois ese Verán vai indo. É un verán distinto, un verán
con características novas, mas é un verán que tamén hai que vivilo, porque creo que é importante que vivamos e que sigamos tendo esa ansia que temos, Claro non? que sí. E si, vai indo, vai indo. Bueno, vamos a ver, ti como te definirías? Como máis actriz que humorista, máis humorista que actriz? Porque ao final o humor na túa traxectoria ten moitísimo peso. O humor é moi importante, eu creo que na vida en xeral, porque o humor é un estado de ánimo. E de feito, ese estado de ánimo que, claro, o humor pode estar de bo ou de mal humor. Claro. E o humor entendido así é o humor que é para intentar estar o mellor posible, non? Sí que é certo que, como nos participamos dun oficio, ese oficio é a interpretación, entón somos actrices, actores, interpretamos. E daquela, eu creo que eso é o oficio, é como quen traballa a madeira, que é unha carpinteira, un carpinteiro, pois nós traballamos o corpo, a voz, e buscamos tamén os sentimentos, as sensacións, e iso que intentamos transmitir. Entón, creo que o humor é importante porque eu, de feito, tive hai pouco, foi xa o ano pasado, unha experiencia, porque claro, como todos os oficios, tens que intentar buscar sempre novas ferramentas, seguir formándote, todo iso. Pois o ano pasado tiven a sorte de poder participar nun obradoiro de John Strasberg, que é o fillo de Lee Strasberg, ese de Actors Studio en Nova York, que o seu pai preparou a tantos actores e tantas actrices. Ben, pois o seu fillo, que ten unha metodoloxía un pouco diferente, a min tocábame unha escena da casa de Bernarda Alba, claro, dramática, sí que é certo que ten así ese contido dramático, e ademais, por unha parte tamén unha realidade social moi diferente á nosa, anda que sexa de outra época, pero tamén segue sendo diferente a nosa, non? Entón, había que facer pois a escena con outra compañeira, as compañeiras ou os compañeros que che tocaban, ti non tiñes por que ter preparado con eles nada antes, ni con elas, daquela iba así un todo tal. E ao final, mantendo así a tensión, intentando manter a tensión dramática, ao final, eu non sei que fixen, que dixen algo, como que rompendo esa cuarta parede que mantén o drama, non? Entón, eu dixenlle, claro, que eu teño preparación no clan e tal, e el contestoume, que iso é a base de todo. Julieta Messina, Charles Chaplin, Buster Keaton, son a base de todo. Claro, como que a esencia é esa, porque a veces o exceso de drama, por exemplo, pode dar lugar a humor, que eso decía Woody Allen nunha película. Entón, como que a base é iso, e despois non quere dicir que o outro sexa doado de facer, que non o é moi complexo. O que pasa que por iso o tema de oficio, de ser actriz, de ser actor, de interpretar outras realidades, sempre moitas veces partindo do que ti tes, ou do que fuches, do que che fuches enchoupando un pouco. Claro, por exemplo, durante todos estes meses que vivimos neste 2020, pois que está sendo daquela maneira, como ves o papel que xogou o humor? Que papel xogou o humor ou que papel debería ter xogado, porque se cadra era necesario, non? Nestes tempos. Eu creo que o humor non precisa ter, ou non debe ter moitos límites, e máis nunha situación así, ante a adversidade, ademais as galegas e os galegos, temos que reivindicar tamén moito o noso humor, que é a retranca, que estudou John Rutherford, un catedrático de Oxford, é unha barbaridade, é unha cousa espectacular. Creo que é moi importante, o noso humor basease precisamente niso, en darlle a volta á adversidade, en darlle a volta ao negativo, e convertilo en algo, non positivo, senón algo cómico, algo para rir, porque a risa é un mecanismo de, pois iso, de liberación, un mecanismo de ver as cousas de outra maneira. Entón, creo que nesta situación o humor é algo que é fundamental e necesario, e que de feito se usouse, pero debería terse usado e seguirse usando moito máis, moitísimo máis. De feito, o feito de levar xa unha máscara é algo que pode dar pois pé a moitísima comicidade, non? Tapar a risa coa máscara, buscar outras maneiras de expresar esa risa, eu que sei, mexar por ti, eu, por exemplo. Que sería moi visual, deixarte levar. Mira, e os galegos velos de bo humor, porque, bueno, vemos aí moita crispación ás veces pola rúa, non? Que se te miran aí desguello de ponga máscara, que non sei que. Ves que os galegos estamos agora mesmo de bo humor ou non? Eu creo que claro que todas as situacións acaban afectándonos ao noso humor. O que pasa é que sí que creo que seguimos mantendo esa esencia que temos, ese humor que dicíamos antes, non? Tan importante, tan bo, de darlle a volta. Sí que é certo que claro que hai xente que mellor esta situación. Eu, ás veces tamén, a tensión de levar máscara, ou, non sei se vos ten pasado a vos, a mí ten pasado moitísimas veces de coller, sair da casa e digo, arrea a máscara. E volver correndo para arriba. E para mí é peor neste momento que ir en pelotas, digo, podo ir en pelotas. E non pasaría nada, pero sen máscara. Mi madriña, que barbaridade.
Entón, creo que, claro, que é normal que ás veces pois, perdamos un pouco a paciencia, pero eu creo que as galegas e os galegos seguimos tendo, de feito, así nas experiencias que tiven actuando este verán, vexo que a xente quere, necesita iso, quere ese contacto, como nos falta outro tipo de contacto, quere ese contacto, quere compartir todo iso, sí. Bueno, revisando o teu currículo, que hei de dicir ben, que ten 4 páxinas, ni máis ni menos, que eso xa me supera en 3,5. Pódese resumir en media carilla. Vexo que traballaches en tele, vimoste en 20.000 proxectos, en cine, en teatro, que és unha actriz todoterreo, a fin de contas, pero non sei se che queda algo por facer, que teñas ganas de facer. Pois todo o que aparece, todo é bo e todo é novo, ao fin e ao cabo. A verdade é que tamén en momentos de crise, calquera cousa que veña é benvida. Evidentemente, pois hai tamén límites para as cousas, pero sí que é certo que, a ver, sí que, pois, en todos eses ámbitos onde menos experiencia teño pouca experiencia, teño que dicilo, porque nunca é abondo. É no cine sí que teño moitas menos cousas feitas, sí que eu son moi cinéfila, gustame moito o cine, sí que aí pois non acabo de arrancar, pero nada, de todos os xeitos, o resto, xa digo que benvido sexa, e que o teatro para min creo que é a base, que é fundamental, porque hai contacto directo co público, está aí diante de ti, está transmitindo moitísimas cousas, o público ademais é o máis importante, sexa no que sexa no formato audiovisual, series, programas, cine, non importa, o público é máis importante, porque é para quen vai. Entón, a eso a min pétame o corazón no peito cada vez que penso no público, porque mereceme moitísimo respeto. Entón, sí que é certo iso, que mellor no cine teño menos tal, pero xa digo que todas as experiencias son novas mesmo, facendo sempre o mellor en teatro, unha peza a mesma durante moito tempo, que leves con ela moito tempo, cada bolo, cada actuación é unha nova experiencia, así que outro día, por exemplo, fun a actuar a Toén, que está entre Ourense e Ribadavia, máis ou menos, podíamos dicir que está entre outra concello e outro, pero máis ou menos, non? Era ali fora, no medio dunha parroquia, no campo da festa de Trelle, estaba ali a xente xogando a partida no local social, é unha nova experiencia para min, foi espectacular, unha maravilla. Un xeito distinto, non, de facer eses proxectos, non, e todas estes monólogos e bolos que tes en marcha, non? Ou o seguinte fin de semana que me tocou ir tamén en Ourense, neste caso, en Terras de Caldelas, a Teixeira, que é unha maravilla ali, ten xusto debaixo os canóns do Sil, e actuei no almacén dos bombeiros forestais da Teixeira, eso é maravilla, tiño o camión de bombeiros detrás, de escenografía, que maravilla, é unha pasada. Claro, porque dicía eu, estes bolos que andas a facer por todo o país, falamos de cultura, un sector que como a todos os demais tampouco foi alleo a toda esta crise, e incluso podemos dicir que se criminalizou, non, por ese efecto chamada, podemos dicilo que ten para convocar a público, non? Non sei se ti tes esa sensación de que se está a criminalizar este sector. Sí, eu creo que sí, que estou contigo. É certo, o sector cultural foi un sector moi castigado por esta crise, como outros moitos sectores. E creo que houve un punto, como dis ti, explícachelo moi ben, que se está como criminalizando nos espazos onde se fan eventos culturais, sexan de música, de teatro, presentacións de libros, o que sexa, como este o de hoxe aquí, teño que dicir que desde o minuto 1 ao 0, ao cando remate, estou no vendo, as medidas de seguridade cúmplense, pero ao milímetro, nos espazos culturais tamén, nos concertos, nas obras de teatro. Entón, creo que con iso tamén o sector hosteleiro, sobre todo eses locais pequenos, que teñen un horario máis nocturno que outros, que non ofrecen mellor racións, nin menús, nin comidas, pois eses locais que tamén ofrecen produtos culturais, que poden ser concertos, actuacións, tamén están sendo criminalizados. E creo que aí tamén se respetan. É dicir, que os pequenos negocios son os que sempre van respetar o pequeno comercio, todos esos espazos teatrais, culturais, musicais, sempre respetan as medidas de seguridade, sempre están garantidas. Por exemplo, tamén estiven nas festas da Peregrina de Pontevedra e había moitos escenarios e a seguridade estaba, pero máis que garantida. Había 4 ou 5 persoas de seguridade para controlar o aforo, xel hidroalcohólico, de todo, como aquí hoxe, que sodes unhas máquinas. Efectivamente. O protocolo está... Os outros da igual, pero este protocolo que é importante...
Bueno, dicía o comezo na túa presentación que ti és unha superheroína. Bueno, ti non, Chelo García Naveiro, non? Contanos a ver quen é esta muller. Pois Chelo García Naveiro, que xa leva así un tempo, si ela en realidade o que intenta é reivindicar un pouco esas mulleres bravas, esas mulleres potentes do país que traballan arreos, achando na horta ou doblando o lombo para coller ameixas e navallas, así nos ter esa excelencia no plato, que é unha maravilla, e creo que nunca está nin ben pagado nin ben agradecido. Entón é un pouco esa homenaxe. É curioso porque xa levo un tempo acompañada desta superheroína, e cando ao pensar no vestiario, buscar o típico mandilón, pois eu atopei un que ademais tiña así tonos lilás, pois polo tema da muller e tal, e resulta que cando me fixo no personaxe un par de anos despois, na personaxe da Vila, das tiras cómicas, vexo que leva o mesmo mandil. É que ese mandil é universal, claro. É universal, claro, é que isto é como falando da moda Mao Zedong, coas lapelas Mao, e digo, arrea, nós temos aquí a nosa propia, a parte da nosa vestimenta tradicional, que é riquísima, é unha maravilla, é variadísima, tamén temos este símbolo. Entón, pareceume que me sentí moi, dixen, que sorte teño, mira, que coincidir con este artista tan espectacular, porque o humor aínda sacou, non sei se foi onte ou hoxe, o tema da orca, que sacou unha viñeta espectacular. Efectivamente, sí. Bueno, dicíamos, este espectáculo chamase Navizaguel, que é a personaxe que ti interpretas, e claro, coñecéndote un pouquiño, e sabendo como falas, que colles carreirilla e non paras, que parte hai de improvisación en todos eses espectáculos, neses monólogos? Porque supoño que a metade das cousas non as levas preparadas a casa. Por iso pido desculpas por si hoxe digo algunha barbaridade, porque como non vai todo sobre a marcha, nas penso, poño así a todo filispín, como din pola zona de Ferrolterra, ala vai, jas para diante. Pois, si, a ver, hai como unha estructura, é certo. Eu, por exemplo, teño que dicir, sincerome con vos e sin confianza, porque é un placer estar hoxe aquí con vos e síntome moi cómoda. Teño que confesar que me poño nerviosísima. É como se fose, mirade, é como se fose, xa non sou un examen de oposición, que vago, é como se fose a parir, pero varios, non sei, quintillizos, ou algo así. Teño contracións, sudoración excesiva, eu non sei, poñome fatal. Porque para min o público é importantísimo, cada quen reacciona pois como quere, e ten todo o dereito a facelo. Entón, poñome moi nerviosa. E no caso de Navizaguel, pois ten unha estrutura, pero claro, sempre hai que adaptarse ao lugar no que estás, e logo ás veces xorden cousas. Por exemplo, agora nos podemos achegar ao público, e Navizaguel ten unha parte na estrutura que participa co público directamente. Mesmo chegan puntos de que xa colle demasiada confianza, poñenlle unhas bragas a un señor, eu que sei, cousas así. Entón agora non se pode facer iso, entón houve que pensar en modificalo. Eso que parece un problema, a realidade ao final é un agasallo, porque atopas cousas novas, e logo a xente, o público sempre axuda, e esa axuda que dá é a que dá pé a que xordan cousas novas, e a que haxa esa posibilidade de improvisación. Entón, hai que deixarse levar, non pensar moito, e decir, pois veña, para diante, e a xente sempre ofrece ademais esa inspiración, esas posibilidades, sempre está aí disposta con novas propostas, dá gusto. Bueno, agora que dicías que o mandilón de Navizaguel é morado... Sí, porque ademais quería, é que tamén temos pensando, ten que haber referentes do país, hai a Marvel, pois falando de Dávila e toda a creatividade que hai aquí, tamén que haxe referentes do país, tipo Marvel. Queríache preguntar, claro, un símbolo da igualdade e do feminismo que son pois dúas causas coas que ti estás moi comprometida e que podemos dicir que é unha cuestión transversal da túa carreira, non? Sí, creo que non podo entender a miña existencia sen esa loita pola igualdade, o mundo non pode seguir vivindo en base a unha injustiza social e unha injustiza xa secular, daquela non podo entender a realidade de outro xeito, sen esa premisa, é imposible. Creo que, senón, é que é invivible isto, xa non, ni máscaras, é abafante, entón, saime de dentro, non penso, é como algo natural. Pero non é a única causa coa que estás comprometida, porque ali onde fai falta unha reivindicación, ali está Isabel Risco, porque te vimos, eu que sei, con Nadal, cos da mina de Touro, cos do cerco, co sector lácteo,
Quédache algo por reivindicar neste país? O que faga falta, o que haxa, eu que sei, polo patrimonio, polo que sexa, o que se me pida, eu creo que é o mínimo que podo facer, porque toda esa xente traballa sen descanso, sen medios, para conseguir algo, mellorar a realidade na que vivimos. Entón, que menos que eu que colabore. Por exemplo, hoxe eu son de Sada, non? Sí. E hoxe amencemos cunha nova importante para nós, que é a sentencia do Pazo de Meirás, da non? Pazo de Meirás, unha xuíza que en 400 páxinas de sentencia, pois, ademais moi aclaratoria, moi concisa, que traballou moito, agradecerlle o seu traballo como xuíza, pois di que efectivamente que o Pazo é da xente, que do povo, non? Entón, por iso digo que as loitas, o traballo da xente en colectivo, reivindicar o que é noso, o que é de todas e todas, mellorar a nosa vida, é que é o mínimo que podo facer, que menos, vamos, se me dan un megáfono... Xa non sei o que farías. Mira, tamén estiveches en Vilagarcía hai pouquiño, no Festa Clown, Sí. onde aproveitastes para facer un homenaxe aos sanitarios, outro colectivo que tamén precisa, non, de todo o apoio nestes momentos, non? Outra das reivindicacións, outra das loitas nas que sí, que sempre que se pode, aí se está, neste caso aquí, con a sanidade pública, e sí, e sobre todo nesta época, que as sanitarias, os sanitarios foron e son tan importantes, que ademais moitas das veces en condicións bastante malas e sen medios, así que sí que en Vilagarcía ali no Festa Clown dese nos a oportunidade de poder reivindicar e de poder darlles aí un novo pulo e o noso apoio a todo ese colectivo que son de vital importancia, nunca mellor dito. Bueno, por certo, antes de comezar a gravar comentábasme que agora neste verán andas tamén argallando novos proxectos. Estábamos a falar, por exemplo, do Navizaguel, tes ademais outros 2 espectáculos en marcha agora mesmo por toda Galicia, pero xa estades cociñando algo aí, non? Xa estamos cociñando algo. Un deles que está xa aí que tivemos que recuperar, fomos recuperando agora algunha das actuacións que se suspenderon por esta pandemia, que, por certo, eu sempre, falando de pandemia non e tal, penso na gripe do 19, que coincidencia, non? Que pasasen xusto 100 anos e outra máis. Así que nada, que xusto, porque ademais, comento, porque un dos espectáculos que os nenos da Variola, que foi unha experiencia espectacular, aparte con xente que nos coñecemos desde hai moitísimo tempo, Vicky Pérez, Manu Fernández, Xosé Leis, que ademais a compañía Pérez Fernández confiaran en min, e sobre todo traballar con ese texto tan estupendo, esta adaptación teatral do libro de María Solar, que é un bestseller, un libro espectacular, e claro, que foi premonitorio, porque nos estreamos o 28 de febreiro, fala dunha pandemia, e tamén reivindicar desde aquí eses 22 nenos, porque non houbo nenas, que marcharon desde Coruña, do Hospicio de Santiago, do Hospicio de Coruña, que marcharon desde Coruña a salvar a humanidade. A súa vida foi sacrificada para salvar a humanidade, entón son un exemplo a reivindicar tamén. Hai nenos valerosos, e sobre todo tamén a figura de Isabel Zendal, esa muller, a única que estaba no barco que coidou deses nenos e que ademais atendía ao Hospicio de Coruña, e que foi unha muller tamén adiantada a súa época e que a OMS declarouna como a primeira muller enfermeira en labor internacional, así que que era de Ordes. Ben, pois estreamos o 28 de febreiro, e o 8 actuamos en Ordes, o 8 de marzo, e o 13 xa estábamos na casa. E mi madriña, que premonición, non? Os nenos da Variola agora recuperamos actuacións, e tamén con Papás en Cancelas, que estamos Fran Rey, Pedro Brandariz e máis eu, e nada, xa tivemos un bolo en Ribadavia, na MIT, e ben, é un placer sempre traballar con compañeiros e compañeiras como a eles e como a eles. E despois agora estamos a ver se argallamos unha cousa nova, sí, porque mira como enredo, metemos todas as polas por todos os carreiros e corredoiras. E expectación, non? A ver cal é o seguinte proxecto. Estamos aí a ir con Cultura Activa, na idea esa, na teima de reivindicar a muller, queremos tamén poñer en valor a muller galega, a muller traballadora, e sobre todo as mulleres galegas a través da historia, sobre todo o século XIX, século XX, XXI e a muller galega do futuro. Entón queremos facer un espectáculo que vaya sobre iso, reivindicar esas mulleres fabriles como as da fábrica de tabacos de Coruña que guindaban máquinas ao mar para protestar contra o patrón, que valentes, que punkis a un tempo, non? As mulleres que... cando lín, por exemplo, este episodio en Ferrol, na fábrica de xubia de tecidos, naquel momento, naquela altura, a principios do século pasado, había unha suba moi importante dos prezos dos produtos de primeira necesidade. Entón, 300 mulleres da fábrica de xubia deitáronse nas vías de ferro para parar o tren que saía de Ferrol con mercadorías, e outras 40 roubaron, creo que uns 80 sacos de fariña. Así que esas mulleres, que deixaron esa semente,
é as que queremos reivindicar, cun espectáculo que en principio se vai titular Bravas e que a ver se conseguimos estrear en Carballo no Fiot. Bueno, pues estaremos atentos a ese espectáculo a Bravas, que de seguro que será un éxito, como non podía ser de outro xeito. Isabel, moitísimas grazas por vir a Verán Verán. Un placer estar aquí con todas e con todos vos, unha maravilla vir aquí a Sanxenxo, aquí a Rías Baixas, que se está de maravilla, das altas ás baixas, temos as únicas rías do mundo, así que hai que cuidalas. Bueno, pois nos de contado imos falar de fotografía e que bo escenario, por exemplo, as Rías Baixas para sacar fotos. Os nosos compañeiros Juanme e David marcharon sacar fotos cun colectivo fotográfico que está aquí asentado en Sanxenxo. Chámase Olladas de Portonovo e a la que foron pasar unha tarde con el. De contado vemos esa reportaxe porque a min aínda me queda, Isabel, brindar contigo, que era o máis importante desta entrevista. É que eu estaba vendo aquí as copas, vi claro, o Martín Codas. Pero temos que brindar e temos que probar este viño. Por favor, sí. Así que nada, brindamos polo que ti queiras. Brindamos por vos, por todas e todos nós. Brindamos por nós. E polas mulleres bravas tamén, non? E polas rías altas e baixas. E polas baixas tamén, veña. E polas mulleres bravas. Nós somos a Asociación Ollares de Portonovo. Somos unha asociación fotográfica de afeccionados cun hobby común que é a fotografía. Somos unha asociación sen ánimo de lucro que facemos quedadas e diversas actividades todas en relación coa fotografía. Temos algunhas que son quedadas para ir a algún sitio no aire libre, pois quedada na Praia das Catedrais, quedada na Cascada do Toxa. Normalmente facemos unha exposición ao ano, facemos un evento que é o Ollares na Rúa, que é unha festa onde sacamos moitas fotos antigas do pobo e tamén fotos novas e tal, sacámolas todas á rúa. As fotos subímolas normalmente ao Facebook de Ollares para que as poda ver todo o mundo e, bueno, logo cada quen sube as súas tamén ao seu Facebook, o Flickr, o Instagram. Hoxe estamos aquí en Nantes, en Sanxenxo, no Conde Romaíña, que pasa por aquí abaixo un regato pequeno. Estivemos a sacar unhas fotos nun regato, que é un sitio onde pequeno ten moitas posibilidades fotográficas. Agora o que hai que facer é traer un trípode, porque estamos sacando unha longa exposición e máis aí abaixo tampouco cos árbores e co día nublado non hai moita luz. Traer filtros se queres facer unha exposición máis longa. É importante nestes regatos pequenos baixarse moito, sacar a foto moi a ras do chan porque dá máis sensación de amplitude. O primeiro é que ten que buscar o encuadre. A fotografía, cando ve un encuadre interesante con liñas que guían a vista pola fotografía, coa S que fai o río, cun bo primeiro plano, entón é poñer o trípode, medir a luz e disparar. E contactar con nós por Facebook ou pola páxina web, temos unha páxina web que é ollares.com. E aí mesmo xa ven unha serie de instruccións nun apartado de como facerse socio. Pues muy divertida, yo estoy empezando, soy de las más nuevas y muy bien. Pues el paisaje, la verdad que con la luz que teníamos nos ayuda mucho a hacer las fotos. Bien, la verdad que había sitios así bastante interesantes para poder fotografiar el riachuelo que tenemos abajo y con la historia me ha gustado mucho, que nos ha contado Ángel. Y bueno, aprendiendo siempre de Galicia. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs.
Denominación de orixe Rías Baixas e Concello de Sanxenxo. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. De novo con vostedes no Verán Verán aquí en Canal Rías Baixas, tamén en Televigo, Telemiño, Canle, Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Chegou un momento o máis agardado do programa, o de ir á praia. Xa saben que aquí no programa estamos a buscar a praia deste Verán Verán de 2020 do Concello de Sanxenxo. Hoxe a quenda da praia de Major. Hai unhas semanas descubrimos a praia de Pragueiro e hoxe vimos a un areal que comparte as súas vistas e as súas augas. Hoxe descubrimos a praia de Major. Las condiciones son muy buenas para el baño, no suele haber problemas nunca, de hecho no hay oleaje excepto 2 días contados al año y la arena bastante bien. Por unas amistades que nos han dicho que viniéramos, que se estaba moi bien. É primeira vez, Cada ano é unha visita obrigada desde xa fai 7 anos, case. Que lle deba vir aquí a Sanxenxo? Bueno, lévanme vir 2 horas ou así. Pola xente, polos sitios onde comemos, os hoteles, en general, todo. Bueno, pues nada, que me metí na auga e estaba a auga bastante quente e notei uns pinchazos. Xa pensei que sería unha faneca. Eu nunca tuve este problema, pero aquí en principio ben con eles. Todo o mundo xa entra con mascarillas e sale. Era moi complicado ao principio porque nadie se acomodaba, pero ahora moi ben. Fumar en esta tampouco se debe porque é unha praia sin fume. Entonces, agora coa última lei de que hai que fumar a 2 metros e tal, intentamos que a xente se vai a fumar afora. Worldwide 507 Panamá y Puerto Rico Unidad Latina Jacques Mr. Rico y Patricia Tomar o sol e sobre todo pasear. Les gusta moito bañarse. Que os gusta? Xogar con castelos. ¡Castillos! Básicamente tomar el sol y darnos un baño, un pouco máis. Las olas ñaras que en Paurilla. Facer castillos de carreteras. A carreteras. E bañarvos, non? Sí. Pois a min nadar, relajarme, pois ir a tomar por aí unhas tapas. Castillos de arena, bañarnos en el agua. Primero hicimos los agujeros, luego los castillos de adentro y luego la muralla de afuera. Estos días muy buena, pero generalmente está muy fría. Pois hoxe espectacular, está boísima. Fría no congelada. A verdade é que para min bastante fría. Un poquinho fría. Hoxe é o mellor día do verán. A auga está quentísima hoxe. A xente de fora di que está fría, pero hoxe non. Saludo para Verán Verán. Saludos para Verán Verán. Un saludo para Verán Unha praia moi cómoda, moi accesible. Sempre está moi ben, moi tranquilo. É unha área moi plana, sobre todo para vir con nenos. É bastante calmada dentro do mar aberto que hai nesta zona. O espacio é que tes unhas vistas espectaculares á Illa de Ons.
Pois aí estaba a praia de Major, outra das candidatas a converterse na praia deste verán de 2020 aquí no Concello de Sanxenxo. Xa saben que andamos a buscar a mellor praia deste verán deste municipio e que precisamos da súa axuda. Son vostedes os que deciden que praia será a gañadora desta sección deste programa, pois na que imos escollendo eses mellores areais deste Concello. A praia de hoxe, a praia de Major, compite coa que lles presentamos a semana pasada, que esta que teño aquí ás miñas costas, a praia de Silgar. Así que xa saben, vayan entrando no Facebook do noso programa e vayan votando pola súa favorita. Nos seguimos con máis cousas aquí no programa, a través de Canal Rías Baixas, tamén a través de Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Falamos agora de tradición oral dende o punto de vista da narrativa, pero tamén dende o punto de vista da música. Para iso, recibimos aquí neste set da praia de Silgar a Vero Rilo e a Sonsoles Penadique. Que tal, como estades? Benvidas. Moi ben, pois moi ben, moitas grazas. Bueno, decía que falamos de tradición oral, ti, Vero, dende a óptica da narración, ti, Sonsoles, dende a óptica da música. Como foi esa unión, ese encontrarvos entre volas dúas e chegar a esa combinación? Pois a verdade que foi casual. Eu coa compañía anterior que tiña, da Boa Pipa, pois Sonsoles empezou a sustituir o músico principal e a verdade é que tivemos unha conexión tan inmediata que aí foi pouquiño tempo despois que xa decidimos formar a compañía Rilo e Penadique, con Vero Rilo, Sonsoles Penadique non lle dimos moito a cabeza. Non. Pero claro, iso que dicías ti agora é interesante porque claro, para traballar xuntas en riba do escenario é imprescindible, non? Levarse ben, ter esa conexión, non? Da que estamos a falar. Iso é imprescindible, non? Si, e máis no que facemos nós, que tanto a Vero como a min, cada unha no seu eido, encántanos o tema da improvisación. Vero fixo os seus pinitos en improvisación teatral e eu na música, me metime así un pouco unha época no jazz e a verdade é que nos gusta moito improvisar. Claro, improvisar e tamén saber transmitir ao público, non? Tamén é unha necesidade no voso caso e unha virtude, claro. Claro, si, hai un traballo moi grande de fondo, pero logo esa liberdade, non? Que nos dá o directo aquí ou agora, ou que non se vai a volver repetir, bueno, que lle dá, non? Claro. Esa chispa. E para a conexión co público tamén nos dá moita ventaxe. Empezamos, sobre todo, aínda que agora temos espectáculos para adultos e adultas, empezamos para crianzas. As dúas coñecíamos moi ben ao público e por iso tiñamos conexión con eles porque traballábamos as dúas no ámbito da educación, pero xa nos quitamos quitando deso. Bueno, de contado falamos deses espectáculos, deses proxectos que tedes en marcha, pero antes, claro, antes de subir ao escenario hai que preparar o que hai detrás. E no voso caso, falando de tradición oral, é moi importante ese proceso de recompilar, non? De buscar esas fontes, de buscar esas persoas que vos conten, no teu caso, Vero, que vos conten, no teu caso, Sonsoles, que vos canten e tamén que che pasen esas melodías, non? Como é ese traballo? Pois para min o traballo da narración é un traballo de 24 horas ao día, entonces realmente xa vives co oído preparado e normalmente as perlas van chegando. Eu sí que non fago recollidas estándar de ir recoller este día, non, é algo como parte primeiro dunha inquietude que teño, dunha idea, de algo do que quero falar, como por exemplo no caso de lavandeiras ou outros proxectos, e a partir de aí normalmente eu vivo un proceso moi longo, ata que chega o momento de dicir xa está, xa recopilei, sabes, as maus con historias, xa teño aquí... É dicir, que ti non vas buscar a historia, senón que atopaste con ela, non? Sí, casi que... Sí que é verdade que xa hai unha predisposición. Xa vas atenta, non? Sí, vas atenta, moi atenta pola vida, e sei que hai moito traballo tamén de investigación, tamén de fontes escritas, pero é como que estás preparada xa todo ese tempo para que vaya vindo, e non me caso, cando chegue e considero que é, pois é cando vai. En no meu caso é moi semellante, sempre vas escoitando, vendo cantigueiros, escoitando grabacións de campo, e bueno, sempre teño aí unha escolma de cancións, de melodías, de a mellor secuencias armónicas, de algún intervalo que me gustaría utilizar, incluso en intervalos, cousas pequenas, e digo, bueno, isto vou non guardar aí, teño no caixón, e cando montamos un espectáculo, pois este é a miña para meter este motivo que me gustaba, ou este intervalo quería utilizalo, ou esta melodía tiña ganas dela.
Claro, tamén, digo, xogaredes con historias próximas, non? Historias tamén dos vosos lugares de orixe, das vosas vivencias, incluso familiares, de veciños e veciñas. Supoño que todo iso tamén dá moito xogo, non? A hora de artellar un espectáculo. Sí, realmente é o sentido que ten un pouco o que facemos, non? É recoller para devolver a xentes do lugar o que emprestaron, non? Non é un proceso de recollida como anónimo, onde non hai nomes e non pertence a ninguén, sino que esa esencia está recollida aquí e devolvese, non? Como o caso que ti xa ben coñeces pois de Redes e Instrutiva, con todas as historias que nacen moito aí e para esa xente, como unha devolución, non? No teu caso tamén, cando dicías ti, sacábamos do caixón esas melodías que teña aí guardadiñas, pero pendentes de empregar. Unha vez que ti atopas esa melodía e Vero atopa esa narración, como creades logo o espectáculo? Aí treboada de ideas. Aí facemos o que nos dá gana, a verdade que a mí encantame traballar con Vero porque pasalle como a min, liberdade total, que me apeteceme cambiar unha cousa, pois cambiamos, remodelamos, volvemos ao original, facemos o que nos pide o momento para darlle unha píldora ben masticable ao público. Sí, a verdade é que o proceso é super chulo, o mesmo coincido, traballar con Sonso, por eso decidimos facer compañía, non? Porque había o mesmo xeito de entender e de facer, e ás veces pois sae de calquera broma, de calquer xogo que estamos facendo, outras veces achegase ele e me di, oye, mira, esta historia que che parece, como podemos, sabes, enfocala, ou eu, oye, esta música aquí, ou ás veces xogando. Era un proceso que tedes que facer entre as dúas. Sí, ademais somos as dúas moi intrusivas e encántanos. Ela entrométese moito na música e eu entrométome moito na narración. Sí, con absoluta liberdade, pero sí que é verdad que, pois, oye, escribín este contiño, que che parecía? Pois veña, vamos a ver como lle damos unha volta. E encántame esta música, por que non fos unha versión, por que non tocas esta, por que non tocas a outra? E así. E é como moi natural, sabe? E cando está, normalmente tamén é verdade que vamos probando o repertorio con sesións que xa temos como moi rodadas, entonces temos, como nos gusta o risco de vivir o límite, pois ás veces dimo, esta como xa está rodada, vamos a quitar esta peciña e a meter este contiño hoxe, a probalo así co público, porque tamén é verdade que as montaxes son un pouco no directo, xogamos con algo que xa está un pouco rodado e metemos pois un 30% de a ver que pasa. Cada espectáculo é único, non ten que ser así. Sí, non é como un ensayo, sabes, de decir, isto xa está pechado, nunca están acabados. Claro. Bueno, decíamos antes que tedes espectáculos para rapazada, tamén para bebés, que supoño que tamén chamará moito a atención, non? Espectáculos para bebés, tamén para público máis familiar e tamén para adultos, en exclusiva. Con que vos quedades? Que vos presta máis de todo isto? Que? Hai que decidirse, veña. Eu non sabería, creo que moitas veces depende do momento, pero sí que é verdade que a primeira infancia é apaixonante, porque sempre é unha sorpresa, faiche estar moi presente todo o tempo, datándote continuamente. A adulta, ao final xa coñece o código, non? Un pouco do espectáculo, de como funciona a dinámica, non? Que o traballo un pouco máis sinxelo. E a outra sempre che está dando máis sorpresa. De 3 a 6. Sí, é unha idade moi fermosa. Claro, e ademais, a rapazada de 3 a 6 ou un pouquiño máis maiores, tamén interactúa moito con vos, non? Tamén son espontáneos, non? Ante o que están a ver, non? Sí, e dan respostas, ou métense moito, que sei, igual estás indicando, non? Había unha luz alá no fondo, e ves que 4 ou 5 víronse para atrás, sabes, para mirar onde era, e era, non sei, esas reaccións fai que teña máis sentido, non? Bueno, na transmisión oral galega, evidentemente non podemos entendelas sen o galego, pero sí que é certo unha realidade que cando facedes os vosos espectáculos é evidente a fragmentación, non? Esa ruptura, non? Que hai entre o galego e, por exemplo, a rapazada, non? Iso sí que o percibides vos nos espectáculos, non? Sobre todo nas grandes vilas, é onde máis fractura se ve, no rural, inda que non sexan galegofalantes, enténdeno perfectamente, pero sí que descubrimos que en algunhas grandes vilas facendo espectáculos había persoas no público, neste caso infantil, que non entendían palabras de uso común, como chan,
sentouse no chan. Como can, que outro día dixeron, eso é un perro. Claro, Madre mía. claro, o vosso papel neste caso, pois tamén de normalización, de impulso tamén entre a rapazada, é un papel importante tamén na vosa carreira, non? Sí, temos claro que o noso traballo faise en galego, e só prescindimos da nosa lingua pois cando saímos daqui da Galiza. Bueno, prescindimos a medias, A medias, é verdade. Porque falamos galego de Galicia, perdón, castelán de Galicia, como Valle Inclán. É verdade, e por exemplo as músicas e as cancións sí que non... Se respeta a versión original, sí, digamos, a versión non? original e non... E algunhas palabras que son emblemáticas, as letras das cancións siguen indo en galego, sí, porque senón non me cadran as rimas e non sona igual, a musicalidade. Non é o mesmo, non? Claro. Bueno, compromiso coa lingua, tamén compromiso co xénero, non? Evidentemente. Sí, por suposto, somos mulleres facendo, bueno, neste caso o traballo da música que máis duro, en narración, pois xa nas últimas xeracións hai máis voces femeninas, aínda que sí que é verdade que os grandes teatros siguen enchendo os homes, e isto é unha realidade, e é así, e é un compromiso noso, con nós e con todas as compañeiras e as mulleres. No eido da música, a verdade é que está a cousa un pouco máis peliaguda, ainda que se mellorou moito, pero bueno, é un eido que históricamente sempre foi moi masculino, a verdade. E que ademais a narración é verdade, os homes tamén son transmisores, non? Pero as mulleres aquí no país foron que mantiveron tamén a lingua viva e as historias da boca das aboas e a música mesmo. Esas historias non de aboa, precisamente, non? Os cantos da aboa, as netas, non? No traballo, tamén é unha débeda que temos para con elas. Claro que sí, bueno, estamos vivindo meses complicados, xa foron máis complicados do que están a ser agora mesmo, tamén para o sector da cultura. Non sei no voso caso como levastes todo isto? Pois como moita incertidume, moita conversa, na incertidume, pero moita videochamada. Moita videochamada, pero ao final con moita prudencia. Decidimos esperar, agardar, porque empezaron a xurdir un montón de propostas online, en streaming, e nós non estábamos moi convencidas, fixemos algo, pero non podemos prescindir do directo. Os nosos espectáculos están concebidos para ser en directo e ademais creemos que é algo necesario nos tempos que corren, que todo o mundo se comunica a través do virtual. Reunirse, non? E parar un momentiño, non? O directo, escoitar a xente, sentir, cheirar o artista, nos nosos son espectáculos concebidos para pouco aforo, onde eles teñen contacto con nós, que parecenos que é importante preservar a humanidade do espectáculo en sí. Un deses espectáculos foi contos por teléfono, non? Sí, sí que é verdade que houve algunha pequena experiencia, o que sí que tiñamos moi claro unha liña que non íamos a traspasar, que era non íamos a contar nin a tocar, se non era para o público, que nos puidéramos ver. Entón decidimos este formato de contos ao teléfono, un pouco, bueno, homenaxeando a Gianni Rodari, o seu libro Contos por teléfono, e decidimos facelo con pequenas videochamadas onde o público iba entrando, íamos saudando un por un, presentando, estábamos todas na sala, e aí sí que, a verdade, a proposta era moito máis reducida en tempos, polo que o código audiovisual, botábamos unha peciña dun conto e unha canción, pero vendos e bueno, interactuando, non gravar algo para que logo cada quen consuma, porque perde a esencia do que realmente facemos, que é volver á horta, volver á terra, estar pouquiñas xuntas, parar o mundo, simplemente escoitarnos con nada, non? Que, como ás veces decimos, levamos todo, e, bueno, con que leves o acordeón, estes dous corpos xa é suficiente, non? Xa de base xa chega. Bueno, pois non sei que vos parece, agora que falamos de contos por teléfono, facer contos por televisión. Tamén unha cousa que non sei se o fixetedes algunha vez. Unha nova experiencia. É unha nova experiencia tamén, así que, se vos parece, pois nos amosades un pouquiño do voso traballo. Pois mira, camiño por aquí, estábamos pensando a ver que facer, porque todos os contos son un pouquiño longos, e xe, nada, botámoslle un petisquiño e deixamos o conto a medias. Perfecto. E queríamos falarvos, pois, das pieiras, que son esas mulleres que coidan dos lobos. As pieiras son as mulleres que coidan dos lobos. Normalmente era a séptima, cando todas nacían mulleres, sen ningún home de por medio. Ata para a mitoloxía estamos perdidas. Esta historia da última pieira de Borela, que vivía no Monte Cabeiro, coas roupas rabuñadas polos lobos, cunha barra de ferro para poñelos a raia, con moitos anos, o cabelo branco e 2 dentes.
e unha noite baixou para dar o relevo, baixou ata a Reitoral de Borela, onde vivía o cura, unha familia, con un pai, unha nai e 7 fillas, María, Marta, Milagritos, Magdalena, Monse, Mónica e a máis pequena Lilaina. Sempre me andas preguntando de que romería veño, veño da Santa Lilaina, veño, a Santa Lilaina. Ai, se vas, non subes, ten a capela no aire, e fanlle a festa en Ningure. E alá chamou a porta a última pieira de Monte Cabeiro, e quen abriu? Lilaina. Lilaina era unha nena moi espilida, o cura sempre dicía que había que levar a estudar a Pontevedra, pero tamén era unha nena con moitos medos. Tiña medo de cando había moita xente, tamén de cando había pouca. Tiña medo da escuridade, pero tamén do sol. Tiña medo das noites de choiva. E vai, e tocoulle ela abrir a porta, e alá veu aquela vella que aveneou por adiante, e pa atrás, pa diante, pa atrás, pa diante, pa atrás. E a vella miraba os ollos de Lilaina, e Lilaina miraba os ollos da vella, e a vellos de Lilaina, e Lilaina os da vella, e a vella, e a vella, e Lilaina. Cando a vella estirou a mão, deulle a barra de ferro, Lilaina apañou-na. E a vella caeu de cu e morreu. Relevo feito. E o resto da historia, xa outro día, non? Bueno, pois misión cumplida, porque agora queremos saber máis, queremos ver o espectáculo completo, así que moitas grazas, por certo, por este pequeno petisco, este pequeno adianto deste espectáculo. Así que, se vos parece, facemos avance de datas, pois para os espectadores, pois que digan, bueno, pois veña, é o momento, nunca as vin, teño que velas, non podo agardar máis, así que avanzamos a algunha data, non? Que vos parece? Pois sí, animamos a todo o mundo que veña e queremos tamén facer fincapé en que a cultura agora mesmo, a día de hoxe, é do máis seguro que hai. Falábamos e tamén precisamente con é do primeiro Isabel que están Risco. cancelando. É como non ten sentido ningún cando non hai ningún brote, cando é un lugar controladísimo e estamos facendo cultura segura. Entonces, convidamos a todo o mundo que veña e a primeira é o 12. Sí, o día 12, na festa de apego que van facer en Bertamiráns, ali estaremos con a formiga no Carreiro, unha homenaxe a Carballo Calero, Seco Afonso e a toda a lusofonía. Ese mesmo día despois, pola tarde, estamos en Compostela, facendo os roteiros de Domingo de Andrade, Barrococó, que é un espectáculo sobre o barroco, e sobre o arquitecto Domingo de Andrade. E logo 17 iremos ao castelo de Soutomaior con o Pozo das Señoras, é dicir que hai para elegir. E despois tamén andarías por Pontevedra. O día 20, no Nubebes, no Festival de Espectáculos Infantís, para bebés. Para bebés. Sí, que bueno, ainda estamos a espera con todo este tema do COVID, que programacións siguen adiante cales non, pero sí que faremos como a estrea oficial de Riba da Lúa, o noso novo proxecto para bebés. E logo xa marchamos fora, iremos por Valladolid. Marchades, non? Por Castela, non? Sí, vamos por Castela, camiño de Guadalajara, que é ali o maratón de contos. Se as circunstancias permiten, regresaremos tamén. Bueno, pois anotadas quedan todas esas datas. Moitísimas grazas por vir hoxe ata Sanxenxo, ata o verán. Moitas grazas a vos. Nos agora continuamos porque temos ainda pendente vela derradeira entrevista de Erea Castro, artista que nos visita nesta semana. Xa saben que estamos pendentes de coñecer a súa nova canción que vai presentar, por certo, xa yo contábamos antes na entrevista con ela, vai presentala dentro de nada, o día 10 de setembro, en Lisboa, nun evento solidario que, en principio, vai asistir tamén o presidente da República de Portugal. Xa verán que canción máis fermosa temos agora mesmo para dar a despedida deste verán desta semana. Como sempre, un placer. Eu quedo aquí con Vero e con Sonsoles e con Martín Codas, como non. Collemos as copas. Non imos facer o feo, Martín. Claro que non. Gran músico. De ningún xeito. Collemos as copas e brindamos pois polo que vos queirades. Pola narración, pola música, pola cultura segura e por seguir tendo pan e algo de festa. Veña. E viño. E viño. Saúde.
correndo para a rua, deixando atrás a amargura, com a intenção de mexer o reminho que ela tem por dentro da sua figura. Vai passando confiante, oi, a muchacho está chegando, os sapatos são de cor, ela espera no balcão para ver o seu amor. É uma coisa singular, quando dois trocam seu olhar, é um mistério sem igual, prende no ar. Se está sozinho tu também, deixa as mágoas e o chorar, presta atenção, fica a dica neste fado. Os homens presumem ser inteligentes, elas dão por tudo quando eles mentem. Se tu queres namorar, tem cuidado, vai atrapalhar. Elas gostam que eles sejam diferentes, meigos, doces, sinceros, também valentes. Quando as quises conquistar, olha chico, estas recetas de usar. É uma coisa singular, quando dois trocam seu olhar, é um mistério sem igual, prende no ar. Se está sozinho tu também, deixa as mágoas e o chorar, presta atenção, fica a dica neste fado. Ei! Tá, tá, tá! É uma coisa singular, quando dois trocam seu olhar, é um mistério sem igual, prende no ar. Se está sozinho tu também, deixa as mágoas e o chorar, presta atenção, presta atenção, presta atenção, fica a dica neste fado. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Alvariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Alvariño Rías Baixas.